Boa tarde. Non se trasladamos unha pregunta que ten que ver con que onte remataba o prazo que se daba despois dunha resolución publicada no Diario Oficial de Galicia o 4 de febreiro, unha resolución do 28 de xaneiro que plantexaba a necesidade de solicitar de forma previa a utilización dos espacios portuarios de Portos de Galicia para todas aquelas actividades que non tiveran a ver directamente co uso portuario e concretamente aquelas que teñen que ver coa celebración de feiras, exposicións, festas, concertos e demais, non? Esta decisión ten conlevado, digamos, que unha certa indefinición no sector ou, digamos, en aquelas persoas, entidades ou asociacións interesadas en facer esta actividade ao respecto de varias cuestións. A primeira é o prazo e a imposibilidade en moitos casos de concretar cando van a ser estas datas, dado que teñen que tamén coordinarse cos calendarios dos artistas e demais, pero tamén sobre todo sobre esa necesidade de plantexar un aval sobre os costes futuros desa concesión e en moitos casos un aval que non era coñecido no momento dependendo de o espacio a ocupar e demais, non? Como vostede ben sabe, nas Rías Baixas, pero tamén en todos os lugares de Galicia, os portos son un lugar habitual da celebración deste tipo de actividades, máis na Ría de Arousa e no noso concello, lo que vostede reside como a min en Vila García de Arousa, hai eventos tan importantes como a Festa da Meixa ou ao Festival Revenidas, que teñen unha consideración moi importante e que están a ser obxecto de visita para milleiros de persoas e, por lo tanto, un foco de atracción económica importante para concellos como Vila García, pero mesmo podemos decir da Festa do Marisco do Grove e demais, que este tipo de resolucións pois poñía en certas dificultades, non? En todo caso, as preguntas son claras, despois a súa resposta poderemos entrar a valorar a situación e nos facemos unha pregunta que para nós é bastante evidente. Está claro que esta non é a actividade principal de Portos de Galicia, o que poida recadar con estas cuestións non vai a ser o que determine a viabilidade financiera de Portos de Galicia, pero sí, en todo caso, un problema engadido para aqueles colectivos interesados en utilizar eses espacios. Claro, cando unha ademais lee o preámbulo da propia resolución donde se establece de unha forma clara un precepto que nós non compartimos, pero así portos sí, porque dice que os portos son a partir de agora non só un sitio para a utilización dos actividades pesqueiras ou comerciais do porto, senón incluso propias zonas industriais, o dice o propio texto íntegro que teño diante, non nos parece de recibo que se considere eso unha actividade propia dun porto, e o que ten feito que esa sexe a política de Portos de Galicia e da Xunta nos últimos anos ten significado que os portos, sobre todo as rías, se teñan convertido a través de recheos en auténticos polígonos industriais que ocupan un espacio que se deixou de facer en outros lados. E, polo tanto, moitas veces, como pode pasar en Vila Xoán, en Carril ou outros sitios, como o único espacio libre para facer este tipo de actividades, o cual, para non ser unha contradición, non? Que se teña feito unha política errónea de recheos e que agora que eses recheos van en contra do ben común, pero en algún caso poden ser utilizados para actividades culturais do ben común, pois se teñan que abonar tasas ou, en todo caso, avalar con anterioridade unhas cantidades que, en moitos casos, poden ter dificultades para ser avaladas precisamente porque a maioría destas actividades se celebran no verán, isto se ten que facer neste mes e todavía están os colectivos pois recalando as cantidades suficientes para que isto sexa así, non? Por tanto, esa é a nosa consideración e as preguntas que facimos son bastante claras, que a justificación para tomar esta decisión e, en todo caso, se teñen previsto facer algún tipo de actividade para que isto poida ser solucionado. É verdade que esa orden fai referencia á Lei 6/2003 da Comunidade Autónoma de Galicia ao respecto dos pagos, e é certo que esa propia lei, eu creo que incluye unha posibilidade de que si asumen os concellos a celebración desas actividades, poderían considerarse de ben público e, por tanto, exentas das tasas. E me gustaría que eso fose explorado, porque creemos que eso podría ser un mecanismo para evitar que se teñan que abonarse unhas cantidades que poden ser un risco para a celebración destes eventos. Outra cousa é o tema dos seguros de responsabilidade civil ou, digamos, dos plans de evacuación, de seguridade e demais, que é evidentemente lógico que exista, non? Por tanto, esas son as nosas preguntas que vostede ten por escrito, me gustaría que nos respostase e, en todo caso, no segundo turno trataremos de que nos aclaren aquelas cousas que non teñamos claras coa súa resposta. Manada, e moitas gracias. Contesta o señor Durán. Gracias, señor presidente, señorías. Señor Fajardo, agradezco ya a preguntas que plantexa porque me consta que esta directriz que sacamos, esta resolución, pois prestou a diferentes interpretacións e lonxe da nosa intención crear, nos, desde logo, ningún tipo
de confusionismo ao respecto. A motivación que falaba vostede da resolución, e se falaba de actividades industriais, entendo, estou falando de memoria, entendo que eso foi unha transposición do texto refundido da Lei de Puertos do Estado e da Marina Mercante, que é a legislación suplitoria que aplica o ente público desde o punto de vista dese tipo de cuestións. A falta de normativa propia, que agardo que en poucos meses poida haber unha Lei de Puertos de xestión da administración portuaria autónoma.